Parque Botánico. Nas marxes do río Umia encontramos o Parque Xardín Botánico, declarado Paraxe Pintoresca e Xardín Histórico o 5 de setembro de 1962. Créase no século XIX, ligado á cultura termal de Caldas. Acolle especies botánicas dos 5 continentes como o ginkgo biloba, a araucaria, o arce rubrum, etc. Aquí posúe unha placa conmemorativa Francisco José de Caldas y Tenorio, coñecido como o Sabio Caldas. Este importante personaxe nacido en Colombia en 1768 ten as súas orixes familiares nos concellos de Caldas de Reis e de Cuntis. Entre a súa biografía destacamos que foi o primeiro director do Observatorio Astronómico de Bogotá. Fundou o Semanario de Nueva Granada. Participou na loita pola independencia de Colombia. Foi apresado polas tropas do xeneral Pablo Morillo e condenado a morte por fusilamento. Os seus restos descansan no Panteón dos Próceres de Popayán, en Colombia. Ao longo da súa vida, realizou notables estudos botánicos e trazou diversos mapas, como o primeiro esbozo do río Magdalena e a Carta Meridional do Reino de Nova Granada. Inventou o ipsómetro e mediu a latitude de varios lugares, como Popayán. Con esta biografía, que mellor lugar que este xardín botánico para colocar a placa conmemorativa no bicentenario da súa morte?